Palabra ahora, Non necesitas micro. por si acaso, para non romper a continuidade sonora. Bueno, a última parte é a parte máis, digamos, persoal, dentro de que toda a poesía, toda a adaptación poética non deixa de ser persoal, pero é a parte na que nacimos. Nacimos un poquinho de casualidade, ou de causalidade, non sei se que palabra será máis adecuada, porque nos pediron colaboración para un premio que xa hai un par de anos que se fai en Vilalba, que é un premio importante, que é de narrativa infantil e juvenil pola igualdade, que é o premio Agustín Fernández Paz. É importante pola temática que trata, é importante polo público ao que se dirixe, é importante por lembrar a unha persoa. É importante, perdón, no mundo das nosas letras, xa non somente da literatura infantil e juvenil, que a veces, pois non sei por qué, pois queda nun segundo plano, pero da literatura pois galega, e xa no ámbito que do lixo da literatura infantil e juvenil a nivel mundial, pois é unha figura máis que recoñecida, é máis veciño do noso barrio común que é As Fontiñas, en Vilalba, así que máis orgullosos non podíamos estar. Decía o da casualidade ou causalidade, porque eu fui un pouco o eixo das dúas partes que participamos naquel certamen, naquela entrega de premios, porque eu pedironos colaborar, por unha parte, dentro do Instituto de Estudios Chairegos, a min e máis a miña irmá, ou a miña irmá máis a min, mellor dito, para facer un par de peciñas, e despois tamén xurdeu a idea de que Pilar recitar algúns poemas, e foi cando se puxo en contacto comigo, mas tendo en conta a Carmen, a súa filla, pois para facer algo diferente. Foi cando xurdeu a idea de facer algo máis performativo, e xurdeu unha peza que veredes despois ao final do noso concerto. Entón, a partir desas dúas pezas, tres pezas que fixemos nese certamen, nesa entrega de premios do Agustín Fernández Paz, pois xurdiu o xerme, por suposto, por parte de Pilar, de dicir: oye, se tú eres o que estás entre un lado máis ou outro, por que non sumamos aquí ao conxunto, aquí a tua irmá, que canta e toca o violín, todo utilitarista, por suposto. E xa facemos aquí unha cousa super chula. E nada, nacimos así, hai un par de meses, e a partir de aí foi cando dixo Pilar: pero tomámoslo en serio, eu dixen, dentro da disponibilidade de tempo que teño, que por xeral é nula, pois dixen, dentro do que hai aí nesa nulidade, pois a partir de aí, pois o que poida ser. E aquí estamos, esta é a nosa presentación, por decirlo así, formal, e daqui vimos algunha colaboración así pequeniña para o Día da Poesía, tamén teremos unha colaboración agora para o Día das Letras Galegas, cousiñas así pequenas, pero primeiro así recitar, concerto, no que o público ven, pois agradecidos estamos, a vernos a nós, non para ver ao que recibe o premio, que non é boa para ele, por suposto, pero que ven para vernos a nós, pois é o primeiro que facemos. Así que estamos moi agradecidos e o aplauso para todos vos por estar aí. Son o noso primeiro público.